A 17ª edición da Feira da Artesanía do Ferro de Río Torto superou este domingo a asistencia de público das edicións anteriores. O deputado de Recursos Sostibles, Francisco Cajoto, e a deputada de Cultura, Iria Castro, participaron nesta cita na que unha decena de ferreiros locais e de fora, entre eles un artesán austríaco, amosaron o seu bo facer. Con esta feira, a Asociación para a Promoción Social dos Ferreiros tenta dar visibilidade a un oficio de fonda tradición na zona necesitado de relevo. Un traballo que valorou no seu pregón o actor riotortego Luís Iglesia, o lembrar as xeracións de ferreiros e a súa profunda pegada neste territorio. O mercado de artesanía, demostracións de oficios tradicionais e actividades infantís completaron a programación da xornada.